facendo, non? Porque, efectivamente, Valdeorras atesora innumerables recursos naturais, patrimoniais e non gastronómicos, pero gran parte do seu valor reside nas súas persoas, nas súas xentes. Entón, que mellor que aproveitar que os vecinos de Valdeorras e os emprendedores que teñen e queren compartir o que les coñecen e ser os millores guías deste territorio. Entón, se fixo esta convocatoria a finais do pasado ano. O ano pasado a execución de todo foi un poquinho axustada en plazos, pero se fixo a convocatoria e se fixo ese labor de mentorización e de formación. Temos que dicir que isto é un éxito por parte tanto da iniciativa que primeiro aprobou a Comisión de Seguimento, é dicir, esa Comisión de Seguimento a formamos o INORDE e os concellos, e nesa Comisión de Seguimento que fixemos en maio se entendeu que esta era unha actuación a que debíamos destinar orzamento con todos os alcaldes e alcaldesas da comarca, e cando se asinou o convenio do Turismo de Galicia, pois se contratou esa asistencia técnica. Probablemente todos os que participastes coincides comigo que temos que agradecer a Belén Fernández, que foi a persona que liderou con outra parte do equipo, pero sobre todo